Sánchez Enrilo, alias Chico Flaco, un estudante do primeiro do bacharelato do IES Pobra do Caramiñal, é coñecido por rapear e subir múltiples temas a YouTube, tanto de reggaetón, rap e trap. Actualmente é bastante viral entre a xuventude pobrense. A que idade comezaches a rapear? Pois comecei a rapear sobre os 11 anos, 12 máis ou menos, con os amigos que viven comigo na miña rúa, que propuxeron hacer unha canción e tal, así de broma, e acabamos formando un grupo. Consideras que co paso do tempo melloraches? Sí, claramente sí. Levo 5 anos facendo, creo que cando comecei a mellorar máis foi fai 2 anos, cando comezamos a mellorar a calidade de son e tal, aí é cando empezas a mellorar. Poderías dicir concretamente en que melloraches? Mellorei sobre todo na maneira de entonar, a entonación e todo eso, porque cando melloras a calidade de son aprendes a escoitarte máis, sabes cales son os teus fallos e tal. Que che motivou a facelo? Pois, xa o dixen antes, máis que nada foi de paranoia e tal, dixeron de facer unha canción. Sempre me entusiasmou a música, o rap, sempre fui un entusiasta desto. Non sei, esa foi a miña motivación, a miña pasión, a miña paixón por esta música. Gústache algún artista de rap galego? Sí, gústame moitos. De feito, creíme escoitando Arce, ata que comezou a cambiar un pouco e tal. Tamén me gusta moito Hard. De feito, tiña un grupo con xente de Ourense que se chama North Gang Spain. Tamén fan cancións, son de aquí. Pouco máis. Ti tamén creas outros tipos de música, como o reggaetón e o trap? Sí, fago todos os estilos que me gusta escoitar, os acabo intentando facer. Acabas mellorando máis así, de feito. Para ti, o galego ten relevancia neste mundo? Non, a verdade é que non. O único grupo que foi así medianamente conocido cantando en galego foi Dios que te criu. Como que non conseguiron moita fama. Que lle dirías aos que están facendo neste momento 21 días co galego? Bueno, pois a miña mensaxe para a xente que está facendo 21 días co galego é que se lles gusta a música rap, que a sigan escoitando, sexa en galego, en castelán ou no idioma que sexa, ou o estilo musical que sexa, que traballedes moito.